as mulleres con discapacidade intelectual adoitan vivir situacións de especial vulnerabilidade ante diferentes formas de violencia. Para elas, o camiño cara á igualdade e a seguridade adoita ser máis complexo, xa que en moitas ocasións atópanse en situacións de dependencia ou baixo control de persoas que, en lugar de ofrecer apoio, limítanos ou as someten. Non podemos esquecer que estas mulleres adoitan experimentar un illamento social maior e, polo tanto, dispoñen de menos oportunidades para pedir axuda ou compartir as súas experiencias. Esta realidade fai que o control, a manipulación e outras formas de abuso psicolóxico e emocional pasen desapercibidos, ou que mesmo se xustifiquen baixo falsos pretextos de coidado ou preocupación. Non deixarte coñecer xente nova. Que te aparten tu familia e amigos. Que tu no teléfono. Non quería que fose traballar para non relacionarme con outras persoas. Non deixache facer as cousas e non está el. Que ensine as túas fotos íntimas aos seus amigos para burlarse de ti. Isto é violencia. Que me toquen sin o meu consentimento. Insistir para ter relacións sexuais cando xa dixen que non. Que se aproveite de que ten un alto cargo para sobrepasar os meus límites. Picarme sin o meu consentimento. Obriganme a facer unha práctica sexual coa que non me sinto cómoda. Non porse o condón cando eu llo pido. Isto é violencia. Que faga menos. Os insultos. Que intente facer creer que só el te vai querer. As ameazas con facerse dano se o deixas. Romper cousas diante miña para meterme medo. Que me fagan sentir que estou tola. Isto é violencia. O bo querer é liberdade e respeto. É permitir que cada muller manteña a súa independencia, decida por si mesma e poida establecer vínculos saudables sen temor. O bo querer é recoñecer que toda persoa ten dereito a ser valorada, respetada e escoitada, e que ninguna relación debe privar dunha vida plena e autónoma. O bo querer convértese nun chamamento a todas e todos a recoñecer e condenar aquelas prácticas que buscan dominar e ferir, e a promover actitudes e relacións baseadas na liberdade, a dignidade e o respeto, asegurando que as mulleres con discapacidade intelectual, como todas as demais, podan vivir e amar sen medo. Claro que non me discriminen pola miña discapacidade. Que me respete mi espacio. Que me deixe coñecer xente nova. Que me encantan a muller. Quiero que mi pareja se preocupe por mi salud. Que non me diga como teño que vestir. Que me trate con cariño. Quero que me entendan. Que cando digo que non, é que non. Que ten empatía, que se pone na miña pie. Que se esforce en comunicarse de forma positiva. Que non me controlen o que publico nas redes sociais. Quero que a miña parella se leve ben ca miña familia e amigas. Que me deixen tomar decisións libremente. Quiero que me hagan sentir valorada. Quero que me queiran ben. Que respecten os meus límites. Que me escoiten. O bo querer é unha man que sostén, non unha man que suxeita. O bo querer é querer ben, é querer libre. O bo querer non se burla, faise crecer e apoia. O bo querer non humilla nin impón, acepta, valora e coida. O bo querer non controla, respeta, permite crecer sin medos nin límites, acompaña, non aísla.